Que tal esa man? Moito mellor, Sí. Lixardo! Non entres aí! Mi madriña. Como sabías que... Non sei, Lixardo. Resulta que teño visións e ves o que vai pasar. Ademais, non vos vai vir mal terme lonxe para facer unha despedida de solteiros. Eu non vou facer. E Viriato tampouco. Eu non pensaba, pero foi cousa de Ramón e Petróleo. Pero, muller, non pensas que eu morro de ganas de ir á festa? Seguro que ao final estarei nun recuncho aburrido mentre os demais se divirten na pista. Pasa, chalo. Como non? Non me pasa nada. Pero mira, nesas festas fanse cousas moi raras. Eu non sei o que vai pasar. Nada. Mira, eu non sei o que teñen preparado estes, pero o peor que pode pasar é que me emborrachen e que me metan... É que? É o alcohol é a excusa? E que me metan no maleteiro do autocar que vai a Carballo. María, estás un pouco paranoica, Mire, é moi importante, ten que me deixar pasar. É unha festa privada, hoxe as mulleres non poden pasar. O meu home está dentro. Unha despedida de solteiros, as parillas están terminantemente prohibidas. Normas da casa. Señorita, canto cobra? 200? 300. Pois 300, ala, feito. Aí ten. Ei, un momentiño. Esa non é a roupa que ten que levar. Suba. ¡Ey! ¡Ya está aquí a sorpresa! A que non esperabas unha cousa así, Unha torta xigante! E agora sairá unha bailarina de dentro, non? Pois a verdade é que sí que esperaba algo así, sí. Por que fai esta aquí, ó? Seguro que é un efecto secundario do estragazo que levou. Pois non esperaba nada así. Daquela vos entrades ás 3:30, Bo, ás 3:30 entras ti. Ti, Marilín, ás 3:30 é unha amiguinha, e vos... Bueno, vos, que Rosa, as mans por fora, che. As mans abaixo, ti outra cara. Así, como a pituse, como a lindiña, che. Que non estamos nun desfile, Petróleo? Tanta leria para un ensaio. Na ceremonia de verdade vai dar un ataque. Tanta leria, pateras, non queredes ensayar, non queredes nada, estamos todo o día igual. Veño, Petróleo, acaba dunha vez, que proxo. Ui, oxe. Música. Amodiño, como se foses esbarando. E non puñes a cara de Marilín. Marilín, che. Ai, máis vaporosa. Que se nota o romanticismo do momento. Xa, pero meterse así en frío no papel, que queres che diga? Pois non hai outra, Non hai outra. Daquela eu leo. O matrimonio, como arrimarse, é cousa de dous, Marilín e Viriato van casar e comprométense Eso estar arrimados... salta-o. É un ensaio, non? É que non quería saltar eu isto porque despois, teño un poema que fiz. Ai, fixeches tamén un poema? Si, é que como... Si, fixe un poema, unha cousa popular, non unha cousa así moi sentida que eu... Leva toda a noite escribindo. Eu penso que é unha nova faceta descoñecida. Non sei, o definitivo ainda non teño, non. Pero para o ensaio, que sei... Miña nai por me casare, pois... regaloume canto tiña, agora que xa casei, regaloume unha jalina. Eso é poesía e o demais cachao. Mira, de onde sacache la inspiración? Porque é moita, Eu che dicindo, Rosa, correu a parte, eu che dicindo, Rosa, que é para o ensaio, que para a boda real, eu pois teño un que é... Dábamolo por feito, vai a verán, Petróleo. Veña, daquela. Ti xa verás, daquela. A pregunta, vaya, Marilín, ti queres a ovella de Viriato por esposa? Ei, Marilín, che! Mamá, pare!
Pero a ver, tranquilo, ti non atendeches ao médico. Non viches que che dixo que estaba ben? Sentei. Non. Dixo que non che atopaba nada, que non é o mesmo, eh? Pero eu encontrome ben. Non che vale o que che dixo? Falle caso, chica, descansa, sentarache ben. Que pasa que nunca me dera, entendes? Foi así unha cousa de barrerseme a vista, pero foi un desmaio sin importancia. Si, non, é moi normal desmayarse. Eu fago 3 veces ao día, mire. Estes homens son uns pismelgos. Collenlle medo a calquera cousa, eh? Por algo sería. Puxeche este palidísima. Pregúntalle a Belinda, dille ti. Sí. Ai, póseme nervioso perdido, non sei que facer con el. Onde vas? Espera, traeche algo, auga, unha infusión, un zume. Estou perfectamente. Mira, o mellor é que hai lúa chea, eh? Sí, entón teñome que poñer a uvear en calquera momento. María, non te rías, a natureza afecta moito. Está Concha na casa cun ataque de ciática, non pode nin moverse. Pois mira, a ver se vai ser eso. Sí, a min as trebadas, por exemplo, poñeme fatal. Que non dixo que non, esas cousas sempre afectan, pero... Onde vas? Vou dar un baño. Podo? Pero non quentes moita auga, que che pode baixar a tensión. Eso. E deixa aberta a porta do baño. Mira, María, ainda non abriu regalos. Non, quere abrilos despois da boda. Non sei que lle puido pasar. Nada, Viriato, eso foi culpa de Petróleo, que estivo con tanto ensayo, con tanta parafernalia, que calquera se desmaya. Non foi nada. E menos mal que era un ensayo. Imaginades bola papeleta se se desmaia na cerimonia. Foron os nervios. A mí pouco me faltou para caer canda ela. É tan emocionante. Farásme o acordo de que leve clines o día da boda. Non me extraña que se mareara. Cando aquí Piquiño de Ouro empezou coa carallada do poema, por pouco a matas, figura. María esvaeceu porque tiña o estómago baleiro. Deso nada. Eu almorzara casi se me corta a digestión. Foi o poema de Petróleo. Parece que xa estou vendo a placa que di. Aquí naciu o gran poeta da Costa da Morte, Celso Puja Petróleo. Estaría bonito eso, non? O meu non ten que ver co dela, che, eu que sei. Eu estaba improvisando, o meu é improvisar, xa me di Lindiña que improvisar é moi bo para a cabeza. Alá. Leyes algo de Curros ou de Rosalía, Tamén, Petróleo. Hai poemas que reverten sentimento. Ou Ollas de Erva, ou un canto ao amor libre. Non, esa secadra non é moi apropiada para unha boda. Total, é todo unha pantomima. E ti que saberás? Unha boda en condicións necesita de todo. O seu poema, a súa cerimonia, as súas testemunhas. Os seus papéis, o seu divorcio... Non ves que todo eso é como un circo, Pituxa? Non és nada romántica. Non, pois Rosa é da mesma opinión, eh? Non llevan nada as cerimonias pomposas. Non é o seu. Para glamour chegou de Pituxiña. Vercou uns zapatos de pulseira e unha pamela que ides flipar. Que exagerada é, non é para tanto. Calade, lerchas. Non vedes que o poeta está concentrado? 4 de gaseosas. O Consello foi o escenario dunha boda de mentira e dun desmaio real. Un golpe de efecto para unha cerimonia de ensaio, preludio, sen dúbida, daquele outro momento inesquecible que espera os noivos a semana que ven. O tren do amor pasa varias veces, pero nunca son demasiadas. Nese eterno ir e vir, ás veces ese sentimento viaxeiro para nunha estación e detén a súa marcha para sempre. Felicidades, María, por esa decisión de casares. E o desmaio, unha anécdota. Mentira. O que lle pasou a María é que se quixo poñer a tipo e deulle un baixón de tensión. Ai, Loli, un día morde la lingua, eh? María non anda con esas caralladas. Por que ti o dijas? Non hai noiva que non se poña a dieta antes da súa boda. Hai as revistas cheas de réximes deses rápidos. Mira esta, por exemplo. Sempre pensando en gustarlle os homes. E o primeiro que temos que facer é estar contentas con nós mesmas, e punto. Abonda. Pero se queres ter un lumbo que agarrarte todas as noites, hai que cuidarse. Pois eu teño non ando con tanta trangallada, eh? Sí, xa vexo. Ideal para acabar esa jarrada ao oxiño de peluche. O que queres dicir? Que eu a Carlos gustolle polo que son, non pola miña apariencia. Aquel da imaxe pasa moito. Ai, sí? Sí. Daquela por que non casa contigo? Porque non é o momento. E ademais a ti que che importa? A min? A min nada, muller. Era un falar. Rosa, convéncete. Os homes arrímanse a calquera, pero ir ao altar xa é outro cantar. Déixate de contos, anda. O que eu che diga, Rosiña?
Mira, ti hoxe fala cera, mañán pinta los ollos. E así, valo engaiolando. Nunha tempada, o altar, nunca falla. Pois con Carlos eso non funciona, Porque Carlos non é así. E marcho que teño que facer. Ai, Rosiña, que xa te estás vendo vestida de branco e coa lija azul. Eu? Non, que eu paso moito desas caralladas. Alá. Mira ti, en vez de axudarme coa horta, estás aí lendo revistas. Non sabía que che gustasen esas cousas. Non, o que pasa é que como traen receitas de cociña e eu colecciono, pois xa sabes, sí. Receitas para adelgazar, non? As 6 mellores dietas para o día da boda. Xa, como se fose obrigatorio estar delgada para casar. Cada un é como é, non? Que parvada. O que? Casar ou adelgazar? Pois as dúas cousas, digo eu. Sí, o máis gracioso é que, mira, estas que están aquí, seguro que están solteiras todas. É todo pantomima. Sí, pero estas non casan porque non queren, Unha cousa son as solteiras vocacionais e outra as solteironas. Unhas elixen e as outras non. E non é o mesmo, Carlos. O importante é telo claro. Mira nós, sen casar tan panchos. Xa, pero é que o noso é distinto. Xa sabes que as mulleres sempre vamos un poquinho máis a remolque. Pois, que non lo piden, pensámoslo. Que non nos lo piden, pois, tan tranquilas. Veña, non me fagas rir. Non te vexo a ti reflexionando sobre unha oferta de matrimonio. Canto tempo tardías en dicir que non, Sí, ademais xa sabes como son eu. Eu de noiva, de branco, coa lija azul, co ramiño de flores na man, e despois saindo dun coche grande, deses que saen nas... E arrastrando o veo de tule polos cantís abaixo. Sí, pois anda que ti de xeonllos pedíndome a man, Eso sí que é para escarallarse, Carlos. Iso non ten gracia, Rosa. Que de broma, home, de broma. Disculpa, Petróleo, veño para ir a papeleira un momentinho. Mira, un momentinho ti tamén, escuite isto. Os teus ollos, Marilín... Perdón, con Marilín non rima. Nos teus ollos, María, recordan María. Nos teus labios, Viriato, eu vexo un regato. Así para empezar, máis nada para empezar, pa. Que che parece? Recorda un pouco a unha canción de Sabina. Sabina, senta, home, senta, Sabina vai na erva, home. Isto ten que ser un aquel tradicional, un moi noso, moi... Moi noso, de portozás a cormella e de facer unha parra para que as nenas bonitas non lles dea o sol na cara. Xa, pero xa, home, está gracioso, pero... máis boda e menos parra, non? Eu queríame casar, miña nai non teño roupa, casa a miña filla casa, que unha perna... Non, xa, home, está ben, eu estou con isto cos os borradores probadores que lle chamamos, non? Unha máis pícara, pode ser, non? Sí. Ei, Marilín, falamos noutro momento, Lizardo. Raíña, senta, raíña. Que? Mira, queríase dicir que se non che dá tempo a facer o poema, que non pasa nada, non inventes tampouco. Pero, che, non me han de sair a mí uns... Eu o problema que teño eu é cos todos os borradores que teño escoller o mellor é o problema que teño eu, vaya. Xa, ademais, o da ceremonia, que se podes facer breve, sabes, sen darlle moito bombo, nin nada. Marilín, che... Eu estou chiflado con isto. A miña primeira boda, o primeiro ano como alcalde, eu teño que facer... Home, a ceremonia xa che dixo que eso é tipo catedral, xa. Esta música romántica vai para eses noivos de Portosás que asiña deixarán de selo. A fórmula do contrato segue vixente. O amor non se rexe por leis escritas e promesas diante de testemunhas. Os sentimentos son libres e o corazón manda por riba dos papéis. Pero, que llemos facer? Son as normas sociais. Moita felicidade e que o matrimonio de María e Viriato sexa unha festa total. Iria,
María, este era un traballo que había que facer onte e non agora porque me emborono toda. Mamá, tranquila. Mira, o vestido está... Está ali. Vale. Xa botei a Viriato, algo máis? Deben de ser Sabela máis pitusa. Hola. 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 Non sabía que tiñamos familia inglesa. Que baixo ben pitusa. Descúbrete para que te vexan, Non ala. sei se poñela baladiada, que vos parece? Pon a cara atrás, tipo alerón, para que non se che desvíe a columna. Pois mirade para aquí, medias de cristal e zapato de pulseira. Como unha cabaretera talmente, oíches? O malo é que vai caer da pomela en baixo. Traemos pendentes ali da coqueta. Estás preciosa, María. Gracias. Ten un aire xaponés, va que sí? Xa abro eu. É que isto é só a bata, Mi madriña, isto sí que é unha novidade. Mira quen vai. Que pasa? Olé. Un día, non? Di que sí, Rosa, así me gusta, ensínate. Veña, veña, menos barullo que indemos poñer nerviosa a noiva. Tanto... Ben nerviosa non, que xa sabemos o que... En fin, Sabe non págalo de acordo. Mira, eu tiñeme que vestir. Pois veña. Axudamos. Veña. Mira, leva aí desde as 8 da mañá. E como non lle sae o poema, cada vez está máis nervioso. Pero, mira, comadre, sendo cousa de petróleo hai que botar de conta que isto vai camiño do Nobel, Papito, apura, que xa son horas, Hola. Hola. Boas. Boas están algunhas e outras superiores. Que Deus que che vexo mellor, Pauliña? Cando teu pai... Boa, Ramón, cando teu pai che leva ao altar e has de estar de volver, Pasemos boa parella, Quero dicir, meu pai e máis eu. A ver, Belinda, ponme un café rápido que teño que ir buscar a noiva. Que petróleo. Como van esos nervios? Teño estudos de punta, Ramonazo. Teño estudos de punta, son un home de acción. Mira, leva toda a noite sen pegar ollo. Seguro que o noivo está máis tranquilo que a él. Eso seguro. Viriato ten moito sangue frío. En peores se vivo e nunca lle tremeu o pulso. Ui, vaya noivo, que elegante. A que rompo? Xa van 3 e ainda non encestei no llal. A ver, déixame que cha poño. Que? Como vai todo? Estamos todos? Sí. Que hora é? Petróleo, como vai o poema? Non te preocupes, vai todo ben. A ver, déixame. Mira, Viriato, para un pouco porque se non vas levar a flor na man. Lindiña. Que? Lindiña, como era Volverán a sacar as escuras... As andoriñas, Petróleo. As andoriñas. Pero é igual, se non sabes de memoria, non fai falta que leves poema ningún. Tanto ten. Lindiño, o mellor, estou pensando de facerlle unha versión desas, unha versión libre das andoriñas. Ai, sí, papito. Mira, Viriato, tes que parar, A ver. Vai, xa para rematar que pasaredes por riba de problemas e por riba de todo. E por riba de todo estaredes xuntos, quero dicir. E xa que ninguén, nin ninguén, pois isto os obriga a casar ou aquele é pensar que aceptadas este compromiso, non? E todos nós sabemos que vai ser así. E ben, antes de declararvos marido e muller, como é debido, pois quero ler unha cousa que escribín eu, aquel dun poema. Como dicía o poema, non? En sí, pois volverán as escuras jaibotas. Poñeren os ovos no teu balcón. E os niños nas polas das árbores prácticamente seguramente tamén volverán. E se a túa ventá chega unha pomba, pois trata con cariño que é a miña persoa. Ben, mal, ben. E agora chegou o momento de dalo sí que... Marilyn. María, que tes? Non, iso é un episodio de estrés paralizante, Chamado un médico. A ver, tranquilos, veña, Petróleo, sigue, por favor. Non, deso nada, deixámolo aquí. Vamos ao médico. Sigue, Petróleo. Está tranquiliño, que non queda nada. Xa, preguntiña de marras e non queda nada. María Ares, queres por esposo a Viriato Mariño? Eu? Ai, Viriato, dame un respiro. Só foi naquele momento, que non sei que me puido pasar. Pois precisamente para sabelo imos ir a outro médico. Para qué? Para que che conte o mesmo que che dixeron a semana pasada. Que non teño nada. Tes razón, aquí non facemos nada. O mellor será que vayamos ao clínico. Teño ali un amigo que che faga un TAC. Sí, home.
E xa de paso quedo engresada ali na UCI. Pois é necesario, sí. Vos dándolle voltas e pode ser algo moi natural. Claro, eu pensei que o mellor podía ser, non sei, un baixón de tensión. Como sempre tiven a tensión baixa. Home, eu non o dixía por eso, pero en algúns casos os desmaios son normais. Si, non, dalle ti a razón a tua nai. Xa é pouco te muda ela para que ti ainda por riba animes. A ver, mamá, tiveches vómitos últimamente? Non. E antollos? Tampouco vou ter. Ai, sabes, o que sí me apetecía moito era arándaos ao Porto. Deses que fas ti. Ves, tes antollos. Bo, Viriato, a cigoña empeza a manifestarse. Non creo, Non creo porque eu non son de antollos. Contigo non os tiven, así que... Pois esta vez será neno. Os homes son moito máis caprichosos. Ai, eso sí. Ves? Ei! Marías un momentiño e despois xa queda como unha rosa. Eses son os síntomas dos primeiros meses, porque o que está é embarazada, que me lo dixo eu. Non sexas, Lareta, se está embarazada ou non é cousa dela. Como van as noticias, Loli? Non fuches a boda, xa sabes o do desmaio e aínda che queda tempo para inventar un embarazo. É que... Estaba esperando desde o ensaio. Eu soubeno desde o principio, o que pasa é que fui prudente. Mira, o mellor ten razón, porque cando de Carmiña todo eran desmayos e antollos. Verdade, papi? Pero como que está embarazada, che? Se está embarazada, eu teño que escribirle outro poema completamente distinto. Sí, pero este ollo coas geibotas e as anduriñas que no outro... Houve confusión ou non, Papi, mira, non se pode facer todo ben nesta vida. Ti es un bo taberneiro, un bo alcalde, un bo marido. Pero querer ser un bo poeta xa é demasiado. Che, lo non son un lotazo e un lotazo de boa manta. Mira, Petróleo, non desesperes. A este paso hache dar tempo a escribir un libro de poemas completo. Porque cantas bodas levamos? 3 xa? Ningunha. O primeiro foi un ensaio. E a segunda non valiu, así que lástima de Pamela que xa vai estar livre. Eu o que non aguantaba era máis tempo ali parado de pé, E ti, Rosa, non sei como aturas eses tacóns. Que as bodas non son para nós, verdade? Carlos, ti fala por ti, que a Rosa ben contenta que se lleve. Ata levou do súper unha revista desas de noivas. A que sí, Rosiña? Non lle fajados caso, que sempre está tomando pelo. A que sí, Loli? Pero mira que guapa se pon cando se pon guapa. Xa che gustaría levala ao altar. A que sí, Carlos? Como non sexa para levar as arras a algún sobrinho meu... Rosa non casa nin amarrada. Verdade, Rosa? Non, ademais o matrimonio non é para min. Xa me coñecedes, non. Pois mira, de María xa vai pola terceira. Debe ser como todo, que unha vez que lle colles gusto tanto probalo... Se cadra María use por iso. O matrimonio é como o alcohol. Se abusas, senta mala. Se cadra abusou de outra cousa, porque o que está é embarazada. Oh, que pesada. Se estivera embarazada, saberían, ou polo menos sospeitarían. E antes de nos despedir, unha noticia de última hora. Coméntanos a nosa amiga Loli que María e Viriato non son aínda marido e muller, pero sí que se van converter en pais. Se a cousa é certa, felicidades. E se non... Esta Loli é máis lareta. Aínda non se inventan as cousas e xa sabe ela. De onde sacaría o do embarazo? Notaría hecho na cara que estás máis guapa que nunca. Gracias. Mira, é como nos quede positivo. Xa te vexo eu a ti cambiando cueiros por un tú. Estará xa. Sí, miro ti. No, mira ti. A ver, miramos los dous. Vai. Rosa, nena? Non é nin nena nin neno. Non estou. Que pasa? Mira, é máis fácil que quede embarazada que me toca a lotería, Non é iso que me preocupa. Pero entón, escoita, pero así temos tempo para nós. Eu tamén teño ganas de ter un bebé, pero non agora. Entendes? E tampouco é para que o tomes tan a peito. Non me preocupa do embarazo. Entón? Nada, cousas miñas. Vou dar unha volta. Desmayas adrede por amolar, non digas parvadas. Pásalle sempre cando ten que dicir que sí. E xa van 2 veces, case 3.
Eso non ten xeito, Viriato. É unha casualidade, punto. Un desmaiase por moitas razóns. Que diga que non, caramba. Se somos adultos, non? Pois que o faga. Bo. Mira, a ela o da boda nunca lle chistou. Tive que facer eu todos os preparativos, lembra? A ilusión da noiva nunca a tivo, desde logo. E eu... forzando a máquina como un parvo. Mira, ti organizache a boda mellor do que faría ela. Así que, tranquilo. Que va, pero por a ilusión de facer as cousas ben. Pero presionei nada máis e aí te lo resultado. Pois xa non é unha nena para andar coas trapalladas dos desmaios. Se non quer casar, que diga que non é punto. Ninguén lle pon unha pistola ao peito. Sabe lo que che digo? Que non quero favores. Se vai casar comigo por lástima, que o esqueza. Iria, ben, que xa teño todo listo. Aposto que ni sabe lo que estás comendo. Sí, flocos de millo, pero sabe a vinagre. Veña, mamá. Viriato vai volver. E ides facer as paces. É o bo que teñen as reconciliacións. Que xa non tes 8 anos. Que xa estás dando consellos de maiores. É que o de sempre. Que tes medo a volver a fallar? Non, Iria. Simplemente non me imaginei como ia ser o día da boda. E supoño que iso foi o que me deu medo. Tal hora deberíamos estar cortando a torta de noivos. Calquera diría que te desmaiaches para facela interesante. É que estas cousas non teñen moita explicación, Iria. E non che vou pedir. A min abóndame con que esteas ben. Xa, a ti sí, cariño, pero é que Viriato faltoulle tempo para sacar conclusións. El pensa que non quero casar con el. E non mo di, pero eu sei perfectamente o que pensa. É que non sei como se pode deixar levar polo orgullo nestes momentos. Pero ti queres casar con el, non? Claro que quero casar con el. O que pasa que nese momento, non sei, entraron os nervios, non sei, deu-me impresión, eu que sei. Pois vai buscalo e dillo. Non, é mellor que veña el e despois a falaremos cando a el se lle pase todo. Pois fai como queiras. Entón eu... Imos ver entón a película? Mamá, non podo. É que quedei con Lois. Ah, vale, pois vai. Vai, e divírtete, vale? Veña, corre. Non veñas tarde, Qué lástima. Qué ilusión que me facía un amiguiño para Carmiña. Pois xa ves, falsa alarma. E o da boda tamén vai ter que esperar. Se cadra dámonos un tempo. A ver, dicía meu avó que se hai dúbidas mellor non casar, que despois non hai remedio. Ás veces, nin estando seguro se atina, Mira, calade un pouco, Está desquentando a cabeza Viriato. Sonche así de solidarios. Que o noivo ten un problema? Pois veña a quentalo para que xa non teña remedio. Mira, o que lles está pasando a María de Viriato páselles a todas as parellas xusto antes de casar. Sempre hai unha bronca antes da boda, sempre. Sí, muller, pero unha cousa é unha bronca e outra o dos desmayos. Eso xa é demasiado. Pero tranquilo, home. Se sodes tal para cal, seguro que todo se soluciona. Estou con Laura. Eu teño un sexto sentido e véxovos nas praias de Punta Cana tomando daiquiris. Oxalá. Veña, un brinde. Sí. Porque teñamos moitos meniños e que todo teña un final feliz. Sí, un final de película, Hola. Que estades de celebración? Sí. Podemos falar? Mira, vos non quedarades con Manolo para ir a Ponteceso. Home, claro, agora Sí, home, sí, como que non? Non fexas alta barba. Xa non te acordas con Manolo, home. Por que Manolo? Habemos chegar tarde, xa verás, con Manolo. Laura, o cocido, o guiso, imos ver, a ver. Se querías estar só, por que non mo dixeches? Marchaba eu, total, a casa é túa, non? Eso de menos. O problema é outro, ben o sabes. Disfraza como queires, pero no fondo tes medo. Ai, xa che saiu o psicólogo que tes dentro, non? Ti sempre crees que tes razón ou que? Mire, María, non imos discutir. Somos adultos e temos que aceptar as cousas como son. E como son? Como son? Que pensas que xa non che quero? É que non é iso. Pero oxalá amanecera casada. Ves? Por favor, non te enganes a ti mesma. Queres casar, pero a boda é superior a ti. Mira, non o queres recoñecer, pero no fondo tes un problema. Vale, admito que me impresiona un momento. Pero eu non me desmaio por capricho. Pero falo. É un xeito inconsciente de rexeitarme. E así non pode ser.
Belinda, toma, este é o teu. Toma, Pitus. Devolvédelos así e... Non tedes problemas porque non nos abrín. María, ti estás segura do que faz? Eu pensaría, sei de que che falo. Non sexa tan drástica, seguro que hai outra solución. Non hai, Belinda, non hai. Xa o falamos pola noite e presámola a boda. Non sei para cando, xa vos avisarei. Pois se cadra é que as mulleres de Porto Sás temos algo xenético que nos fai plantar o día da boda. Gracias polos ánimos. Pero son cousas que pasan, non? Digo eu. Así que, ala, xa pasará. Mira que eu non o podo creer. Tes que facer un último intento. Intentei no todo, Belinda. Ti sabes que pensa el? Que caso con el por facerlle un favor. Eu, se a min me dan os desmaios, que lle vou facer? Non o pode evitar. El di que teño medo e que el que unha persoa que dubida que non casa. Pero sabes por que di eso? Porque está doído. Pero él sabe que no fondo estás toliña por él. Dime unha cousa, María. Que? Tes medo ou é unha suposición de Viriato? Supoño que teño medo. É que o problema está en ter que facer unha cerimonia. Porque que eu véxome na situación e represéntanseme momentos da miña vida que non podo seguir. Que lle vou facer eu? Por eso mesmo, tranquilízate. Agora non tes a presión da boda. Respira, pensa, deixa que pase o tempo. Xa, pero aínda que respire e pense, sigo tendo problema, Belinda. Sabes cal é o teu problema, María? Cal? Que o queres é moito. Malos tempos para a lírica, Petróleo. Non son, home, non son malos. Vaya son, pero... Non sei que che dicir, é que... Non sei, ti... Eu creo que ti non podes saltar para a terra agora. Non podes saltar para a terra agora, entendes? Non... Tens razón. Tes un lotazo de razón. As cousas están moi raras, están moi raras as cousas, pero que saltar para a terra non é, tampouco. A máis non podes saltar para a terra porque é a miña primeira boda como alcalde. Que? Tache bo conto, tamén é a miña primeira boda, mírate. Eu que sei, che, eu non sei que che dicir, é que non... Non sei que che dicir, e despois o de... Marilín, eu que sei, ti tes... Ti ponte no seu lugar, che. O seu terceiro matrimonio. O que tal lle pasará pola cabeza a Marilín. Despois, isto é unha vila cativa de todo, é Porto Sás, entendes? A xente fala. Outro día ali, facendo parvo, a min doume polo ensaio, e... Moita presión, moito... A ver, a que... Pero que presión nin que nada, home. A cousa torceuse e xa está. Non hai que nen dereita agora. Hola. Hola. A ver, lindiña, fálalle ti que non... Sí. Ni aprenda que non hai. Viriato, que non podes seguir así. Mira, ti como estás triste. María está moi triste. Iria está moi mal. Tedes que falar, facer algo. Non hai nada que facer. É linda. Os consensos son así. Un acordo entre dúas persoas, desfais o compromiso e non pasou nada. Mira, se non falades, ides acabar mal. Mira unha cousa. Cando se devolveu o regalo, desmayouse. Viño, que? Che. Pasa uno moi mal, está desfeita. Pero desmayouse. Non. Ah, ves? Eso é sinal de que ten as cousas moi claras. Eu non vou presionala. Non podo, nin debo, nin quero. Mira, pero tedes que falar, repito. É unha lástima que por ser cabezóns esta relación tan bonita, pois, se estrague. Unha vez, cando eu era nena, rompeume a miña boneca preferida. Eu pensei que era a fin do mundo. Non parei de chorar en todo o día. Xa. E ao final non pasou nada, non? Xa o sei, Pitusa, pero mentre estás aí pensas que se acaba o mundo, Sufrese moito. Eu o que quero dicir é que ata o máis grave dos problemas, se se mira con algo de distancia, resulta insignificante. Xa, pero a min dame que isto é unha cousa moi importante na miña vida. E pois se o tes tan claro, fai o que che dito o corazón. Ti quérelo, non? Sí. Pois xa está. Ela ti seguro que tamén, así que problema solucionado. Só tendes que poñervos de acordo, pero ao final o da boda é o de menos. Xa, pero aínda así non é fácil. María, Que? hai cousas que si son graves, pero o que che pasa agora non o é. Eu perdín o home da miña vida. E ti telo todo de cara.
Aproveita este momento, sé feliz. Telo moi fácil, de verdade que sí. Xa vou eu. Seguro que é esa vela que quedou en pasar por aquí. Hola. Que hai? Hola. Que telo don da oportunidade. Chegaches no momento xusto. Pois seguro que esta botelliña tamén nos vai vir moi ben para animar esas caras. Eu malditas ganas teño de festa, sabes? Xa sei que decidiches non casar. Pero decida lo que decidas. Nós imos estar aquí para apoiarte. Que decides casar? Pois, nada, brindamos pola boda. Que decides non casarte? Pois, tamén brindamos por eso. Así se fala, señora xuíza, sí, señor. Claro que sí. Estando vos non hai penas. Imos brindar porque esta historia teña un final feliz. Sexa o que sexa. Moi ben. Gracias. Teño unha idea. Esa música? Non sei, vou ver. Niño novo goberno, hai unha bomba dourada. No niño novo goberno, hai unha bomba dourada. Quen puidera namorala, quen puidera namorala, Cantar o luario vencer, en fronta de verde olivo. Cantar o luario vencer, en fronta de verde olivo. Quen puidera namorala, quen puidera namorala, meu amigo. Puidera namorala, quen puidera namorala, meu amigo. Todo isto é para preguntarte se queres casar comigo. Queres casar comigo? Non vou querer. Un poema verde, che. Alo, que non xipitus. Déixate de poemas, nin verdes, nin que nin yo. Non. Déixate de poemas que se me vai desmaiar outra vez e non é plan. Digo eu. E agora se estou feita unha profesional. A próxima vez que caia, vou caer, vaya, impecablemente. Non esperamos menos de ti. Ensaiar, ensaiar. A ver se tes levar unha sorpresa e non caio. Mira, con caída ou sen ela, eu vou esperar que me dé a lo sí. Sentadiño, por si acaso, pero vou esperar. E eu eicho de dar, eicho de dar. Non sei como, pero eicho de dar. Oiches, tamén podedes casar por poderes. Tamén. Así non tes que estar pasando a presión do sí, e xa está. Dades os poderes a unhas persoas que casen por vos é perfectamente legal. Unha tía miña casou así. Tú, che, onde vai? Sí. O mozo tiño no Brasil e ela estaba aquí e non tiñan cartos para a pasaxe e decidiron casar por poderes e ben felices que foron. Que? Hola, Carlos. Sí, non boa parella. Xa me comentou Brais que decidiría descasar definitivamente, non? Pois sí, esta vez vai ser a boa, María? O que non sabía eu é que había a posibilidade de casar por poderes, mira ti. É unha parvada. Creo que só é válido cando os noivos están separados, se non é o caso, Non, tamén en caso de enfermidade. E María ten unha doenza. Algo extraña, pero é unha doenza, ao fin e ao cabo, non? A min parece unha solución. Pero ti estás de broma, non? Como vai casar outra parella por nós? Pero
E ti és parvo, che. O chopes, entende? Mira, xa está. De non casar estas, casamos lindiña máis eu, recasamos. Non me botes por fora. Entende? Agora, un detalle é... Se recasamos lindiña máis eu, les o poema verde, tía. Papito, non recasamos porque... Por si qué? en Santo Domingo dice, se recasan os casados viuvos nun par de anos, así que... Mírame. Pois daquela imos ter que buscar unha parella de solteiros. Que, Carlos, que dis? Pero vos estades falando en serio, entón? Aló. Mirade que vos tomo a palabra, fago paripé. Pero, a ver, habendo voluntarios, por que non habemos casar así? Eu maldito chispe da gana teño de volver a desmayarme. Que dis, Carlos? Muller, por min non hai problema, pero Rosa non vai querer, non creo que lle apetece, se sabedes como é. Pero... Ai, pero dille esto, que hai outro, sí, hai outro, a segunda parte. Solteiros que por poderes casan, nunca polo altar pasan. Ai, aquela por min xa non hai problema, Nótase que lle tes apego ao matrimonio, Carlos. Non, o malo por Rosa, porque real ou ficticio, o sacramento é o sacramento. Ela por esas non creo que pase, Pois sí, señor, porque se por facerlles un favor a uns amigos, pois... Adiante e faltaría máis, só. Rosa, ten conta coa auga, muller. Ti entendíchelo ben, non? Isto é como unha montaxe, un favor que lles facemos uns amigos, pero nada comprometido. Non, eu entendín, eu estou de acordo. O que sí que... Habería que avisar a familia, non? Para que imos meter a familia en todo isto, muller? É só un trámite. Nos imos ali e dicimos que sí, en nome de María e de Viriato, e listo. É que haberá que darlle un poquinho de credibilidade, Carlos. Que va, muller? Non é necesario. É mellor unha cousa sinxela, algo áxil. Por mí só podíamos facer aquí na caravana. Viña de petróleo cos papéis e listo. Non, Carlos, non, eso non, As cousas se fan, hainas que facer ben. E, ademais, como imos deixar a María e a Viriato sen cerimonia, sen poema, sen festa? É que eso non se lles fai a uns amigos. É que non sei para que nos complicamos tanto. Como é que estábamos nós. Non sei para que nos metemos neste tipo de complicacións. Pero se fuches ti quen se comprometiu. A min isto dábame igual. Dígoche unha cousa. Os favores ou se fan con xeito ou non se fan. Pois case lles vou dicir que non podemos e xa está, que non temos tempo. Non, Carlos, que eso estaría feísimo, feísimo. Agora xa dixemos que sí e pa diante. Anda, María, fai a proba, veña, que Isabela é xuíza e podemos casar agora mesmo. Claro, muller, e así non facedes a viaxe de noivos en pecado. E se te divorcias antes de chegar ao Caribe, sempre lle podes pedir unha boa asignación. Imos facer a proba, a ver. Queres por esposo a George... Ia dicir George Clooney, tío, perdes. A ver, María, fai a proba. Queres casar con George Clooney? Non me mareo. Ai, mira, a ver se vai ser o teu nome o que me produce baixada de tensión. Mira, proba contar así, que últimamente o marido perfecto, Pois como lle dixas que xa ter sido, eu desmaio-me. Non o quero na familia nin regalado. Pois a min eso de casar por poderes non me gusta, pero... A mí facía-me ilusión o de cortar o pastel e esas cousas, pero... Pero mira, agora imos de viaxe de noivos, non? E despois, xa está, xa estamos casados. Tens razón, ben está o que ben acaba. Como nas películas, dá justo ver un final feliz. Ata vérmonos, pasadeo ben. Melinda. Boa viaxe. Facede un brinde a nosa saúde. Sí. Cuidadiño cos daiquiris, que non se che suban a cabeza. Os daiquiris? Cando probaches ti un daiquiri? Ai, eu nunca, ti xa sabes como o coñar. A ver se non vou marchar, veña. Marcho o avión. Ala. Ala, boa viaxe. Esperade. Non faces. ¡Viva los noivos! ¡Viva los noivos! Que? Como levas? Eu xa estou. Ui, que elegante. Guapísima, Eu non sabía que che gustara ir tan fina. A verdade é que estás de película, que vestido. Sí, pois collino hoxe mesmo. Acaime ben, Sí, ó. E ti, Carliños, ainda estás así? Vístete que xa é tarde. Non, eu xa estou listo. Lavar as mans e fora.
vas ir con esa roupa? É logo que ten. Visto así todos os días. Pois justamente, como vistes así todos os días, e hoxe é un día especial, pois non. Rosa, creo que estás levando isto a uns extremos que só casamos por poderes. Imos ali, firmamos uns papéis e xa está. Pero mira que esparralleiro, Te lo que facer todo sen xeito. E ademais isto é unha cousa importante, un favor que lles facemos a uns amigos, así que non podes ir así, Carlos. Pero, Rosa, muller... Nin Rosa nin muller. Xa está ben. Vístete como debido e ademais ti fuches suís, non? Pois tiñas que saber que a unha boda non se va dese xeito, aínda que sexa por poderes. Está ben. Pero poño calquera cousa, E pola gravata non paso, nin pola americana. Ai, non sexas pesado. Collo eu algo e ti non rosmes tanto que trae mala sorte. Tamén trae mala sorte que casen por poderes as parellas solteiras e xa ves. A nós que máis nos ten. Que trae mala sorte que? Sei que as parellas solteiras que casan por outros quedan condenadas a non casar nunca na vida. Xa ves ti que problema, non? Como? Que a nós nin nos vai nin nos ven, non? Se cumpre, casa é unha vantaxe. Unha vantaxe, pois... Pois sí. Podías telo comentado antes, non? Pois sabes que che dixo? Que comigo non contes, ala. Rosa, pero que dis? Que tal, señor alcalde? Que, por fin vas debutar como casador, Sentón. Ainda que sexa con 2 reservas. Por favor, a ver o que che parece, pero dime, non me mintas. A ver. Cando eu era neno, con ser alcalde soñaba. E agora que xa o son, é mellor do que imaginaba. Por eso esta primeira boda, moito para min representaba unir a 2 amigos que le dixe a máis grande. Que le dixe a máis grande non che gusta un carallo, non? Home, eu non te quero incomodar, pero como leas eso na boda, tirante ao mar. É que, home, eu teño outras, pero non estou moi inspirado, que tamén pensei eu en coller unhas gaitas e aquelar o himno galego pode estar ben. Home, xa postos, cántalle o himno do Depor. Ou do Celta, que... A ver, o Lisardo, tú, que fago eu podo che axudar. Teño algún libro de poesía na casa. Non hai como ir aos clásicos. Xa, os clásicos, xa, non, nin diña dicía dos clásicos, pero os clásicos viven todos no quinto carallo. Quero che dicir, non son daqui, non son pro, non son do noso. Eu quería ler a Marilín unha cousa nosa, como é debido. Pois vou mirar na casa, que... Mirarásme? Malo será. A ver, Rosa, xa deben estar esperando por nós, muller. Levamos 2 horas aquí discutindo por nada. Por nada non, Que sabías o da mala sorte e non me comentaches nada e foi a mala idea. Pero a ver, a que ven isto? Ti sempre me dixaches que o matrimonio era un trámite oficialista, algo que non che facía ningunha falta. Mira, non me enredes, Unha cousa é unha cousa e outra cousa é outra cousa. A ti xa sabe o que quero dicir. Pois non o sei, non te entendo. Pois deberías. A ver, que tes en contra da xente que casa? Eu nada. Non me entendas mal, A xente que casa eu falolles igual. Oh, que honor. O señor Suís non lle retira a palabra a xente que casa. Pero, Rosa, que mosca che picou, muller? Nós estamos ben, non? Somos felices, somos libres e eliximos vivir xuntos. Somos como un matrimonio, mellor aínda. Xa, parecido. E o compromiso, O compromiso que? Pero que máis compromiso queres do que xa temos? A ver, muller, a ver, dime, que nos falta a nós para ser un matrimonio perfecto? Pois non sei, se cadra unha hipoteca. A ver, onde pasamos a noite boa? Na casa dos teus pais. E a noite bella? Na casa dos teus pais. Ves? Somos a parella perfecta. E máis casados imposibles. Que, non che parece? Que? Aquí non colle nin María Santísima, che. Para dunha vez, Petróleo, que me estás mareando. Eses 2 non casan nin no sitio de outros. Para min que Carlos se volviu atrás. Seguro, aí se dallo ataque antes de sair da casa. Se cadra foi Rosa. A ningunha muller lle gusta ser suplente de outra. O que pasa é que a cousa empezou torcida e non hai maneira, é o que pasa. Ai, mira, aí veñen.
Que? Ovellas, que? Tempo, Perdoade que... Ainda por riba en ti, que? Disfrazada de hawaiana, moi ben. A ver, estando aquí os contraíntes, que son, vaya, Rosa e Carlos, que van casar na vez de Viriato e de María, vaya, xa sabedes todos como é o conto, non? Daquela, queda asinar. Así que, Rosiña, se faz o favor, asinas aquí, libremente en nome de María Ares, non é? Asíname, che. Xa. Libremente en nome de María Ares. E ti, Carlos, pois asinas libremente e máis en nome do outro, do Viriato Mariño, xa. E agora teñen que asinar aqueles dos padriños que tamén sodes suplentes, tamén. Isto é moi ben. Pois levades unha copia. E agora vai o verso. Agora vai o verso. Agora vai o verso. Non vai para eles, pero vai para os suplentes. As algas mariñas e os peixes testemunhas son de que escribín na area o teu amado nome moitas veces. Testemunhas as palmeiras litorais porque nos seus verdes troncos melodiosos gravoume o amor ás túas iniciais. Testemunhas son a lúa e os luceiros que me ensinaron a esculpir o teu nome sobre a proa azul dos veleiros. Ti soa, entre o mar, nena que enchamo, onda para o naufraxio dos meus bicos, porto de amor, non sabes que te amo.